No pleno do Carballiño de hoxe aprobouse o concurso para a licitación da xestión do restaurante do Muíño das Lousas e informouse de que as axudas para autónomos e PMEs sairán no mes de xullo. Medio Ambiente prevé que as obras de humanización da rúa Cristóbal Colón en Boborás estarán rematadas este verán. O CCA do Carballiño vende a anunciar que este venres teremos Shopping Day coa participación de 36 establecementos e 7 locais de hostalería con importantes descontos e sorteos. Moi boa noite. Comezamos falando do esclarecemento dun incendio no concello de Maside. Axentes do Grupo de Investigación de Incendios da Policía Autonómica de Ourense procederon a tomar declaración a un home investigado como presunto autor dun incendio forestal ocorrido no pasado 10 de xuño na parroquia de Lago, no concello de Maside, que afectou a 0,6 hectáreas de superficie arborada. O incendio orixinouse cando o investigado realizaba unha queima de restos forestais sen tomar as medidas de precaución necesarias, o que provocou que o lume se propagara ás fincas lindeiras con abundante maleza. Na súa extinción participaron 2 axentes forestais, 3 brigadas e 3 motobombas. As dilixencias por estes feitos foron remitidas ao Xulgado de Instrución de Garda do Carballiño. Actualizamos, como sempre, os datos de casos activos de coronavirus en Galicia. Continúa a tendencia á baixa, hoxe hai 341 infectados por esta enfermidade. Na última actualización, o número de casos activos de coronavirus en Galicia baixou en 8 persoas ata un total de 341, deles 25, un menos, son da provincia de Ourense. Do total de pacientes positivos, seguimos sen ter ningunha persoa nas UCIs e 7, unha menos, están en unidades de hospitalización e 334 pasan a enfermidade no seu domicilio. Polo de agora, xa hai 10.503 persoas curadas, 12 máis nas últimas 24 horas e afortunadamente seguimos sen rexistrar novos falecementos. Hoxe houbo pleno no concello do Carballiño que comezou cun minuto de silencio en conmemoración das vítimas da pandemia do COVID-19 e tamén das mortes a causa da violencia de xénero. Tamén neste pleno aprobouse o concurso para licitar a xestión do restaurante do Muíño das Lousas e informouse tamén sobre as bases para as axudas a PMEs e autónomos. Informou o alcalde que non sairán ata o mes de xullo. No pleno, o que acudiron presencialmente 10 concelleiros e o resto de xeito telemático, procedeuse ao sorteo das mesas electorais para os comicios autonómicos do 12 de xullo. Os votos a favor dos concelleiros socialistas permitiron aprobar o pliego de condicións para sacar a concurso a xestión do restaurante do Muíño das Lousas, a pesar dos votos en contra de toda a oposición, ao considerar que as condicións do concurso non eran as adecuadas. Aprobáronse tamén as modificacións no pliego de condicións para a licitación do servizo de axuda no fogar cos votos favorables do Partido Socialista e o Partido Popular. No debate da moción que presentaba o Bloque Nacionalista Galego para poñer en marcha as instalacións deportivas de Penaco Bertoira, a pesar do voto en contra do Partido Socialista, o alcalde comprometeuse a reunirse cos posibles donos do terreo para aclarar a titularidade. Pero fai 10 minutos ou 15 aproximadamente vostede recoñeceu que a fábrica do papel segue sen ter a titularidade do Concello, pero, sin embargo, invertimos cartos nela, non? Non sei cal é a diferencia. Entón, en reiteradas ocasións xa no mandato anterior, pois pedimos que isto se puxese en funcionamento, que se clarizase a titularidade, porque hai actas, hai veciños, hai asociacións, vamos, que todo o mundo está pola labor de colaborar, porque Penaco Bertoira ten un fin social, é un interés común, e entón, bueno, unha instalación deportiva é un beneficio pois para os veciños do Carballiño e para a parroquia de Sagra. Entón, por todo isto que acabo de expoñer, pois traemos unha vez máis esta moción, porque ademais a instalación, bueno, cun bon mantemento e con non moita inversión, poderíase poñer perfectamente para adestrar e incluso para competicións oficiais que serían moi beneficiosas para o noso
Carballiño e para crear escolas de atletismo para os nosos nenos e nenas. Aprobouse por unanimidade a moción de Espazo Común relativa á apertura da residencia de tempo libre. Xerou moita controversia o debate da moción de Espazo Común para clarexar o estado no que se atopaba o expediente de reclamación dos recibos das tasas de lixo aos veciños de Arcos. Pachi Vázquez deixou claro que o expediente non estaba paralizado como se comprometera o alcalde, pero pola súa banda. Francisco Fumega dixo que legalmente non se pode paralizar, pero que está estudando a solución, que foi o que se comprometeu no pleno do mes de outubro do ano pasado. No acordo plenario acordamos estudiar unha moratoria para o tema do cobro. Non se están mandando recibos, xa digo, por algún que chegara, pero hasta me extraña e pidieronse informes e agora vanse pedir informes ao Ministerio de Facenda e ao Ministerio e ao Consello de Contas para ver se o acordo se se poden anular ou non se poden anular eses recibos. Así estamos. Mandouse ao cobro o último semestre, o actual deste ano, e é o que se mandou a cobro. Pero, vamos a ver, Paco, o que lle teñas que dicir aos veciños de Arcos, que nos estará vendo algún, digo, dillo con claridade. No, os veciños dillo con claridade. Vamos a ver, pero... A pregunta é, moi concreta, non sei eu do Consello de Contas, eso xa, a ver, o expediente está paralizado ou non? É que me dá pena ter que dicirlo eu, porque o tiñas que dicir ti. Non está paralizado, Paco. Non o paralizaches, perdona, é que a min hasta me é violento levarche a contraria, porque sabes que te respeto moito, pero é que, Paco, non podemos estar dicindo aos veciños unha cousa que non é. Porque vai vinculado o cobro semestral co cobro atrasado. Se non, teria que estar parado prácticamente, digo, a eses 100 veciños, teria que estarlle parado. A pregunta é moi sencilla. Ti, en este momento, atréveste a dicirlle abaixo que solamente é unha chamada, que suba o de tesorería, o responsable de tesorería, que digan aquí, de diante de todos, si está parado ou non está parado. Dalle unha chamada e dille que suba. Non, pero estou-che dicindo, vamos a ver, está o acordo plenario. Pero o acordo plenario non o estamos cumplindo, non o estás cumplindo. Vou non ler porque o teño aquí. Finalizada a votación, acórdase por unanimidade dos membros do pleno buscar unha solución a este problema. E iso que estamos tratando de buscar. Paco. Si están anulados os recibos, si está paralizado técnicamente, como non se pode paralizar. Estás estudiando, pero eso dixen eu ali, en Arcos, viña comigo Rosa, e viño comigo Rita, e foi o que dixemos. O que está a cobro neste momento é o semestre actual, que hai que pagar o seu sí. Paco, e outro, eu creo que... Ti dixecherlle iso ali, sí, pero é outra media verdad, que dixecherlle antes do pleno. Cando viñemos aquí ao pleno dixemos outra cousa. Non, o pleno é isto, textual, bache. Espazo Común presentaba tamén unha moción solicitando a ampliación do parque empresarial, que foi aprobada, en a que ante as críticas da oposición ao alcalde por haber anunciado hai meses o convenio co Concello de Maside para ampliar o polígono cando non hai nada en firme, Fumega informou sobre os trámites administrativos que segue a levar a cabo para conseguilo. No debate da moción do Partido Popular, que reiteraba a posta en marcha o concurso de ideas para o Parque Municipal, foi aprobada por unanimidade e o alcalde confirmou que o sacaría o antes posible, pero sen dar unha data exacta. O Grupo Popular presentou proposicións, presentou de feito 19 aportacións a eses pregos e, volveron a pasar 3 anos e pico, 4 anos largos desde que se aprobou inicialmente e non se fixo nada, non? Para nós é evidente que isto é un tema fundamental para revitalizar o parque. Por outro lado, o grupo municipal que está hoxe no goberno, que ten maioría absoluta, repito isto moitas veces, pode ter as súas propias ideas sobre que é o que se necesita para o parque municipal e sacarlas adiante. O que non pode ser é que nin se saque adiante o concurso de ideas para facer esas aportacións, nin tampouco se propoña nada por parte do grupo de goberno. Isto hai que dar unha solución, como todos os temas que estuvemos falando hoxe no pleno, ou a maioría deles que xa veñen de atrás, e hai que buscar unha solución en algún momento, non? Entón, nós o que propoñemos é que outra vez o Concello de Carballiño se compromete a sacar adiante o concurso de ideas, pero agora añadimos algo máis, e poñemos unha fecha tope que sería o 30 de outubro do ano 2020.
Por último, entrou pola vía de urxencia a moción do Bloque Nacionalista Galego que urxía a redacción das bases que regulan as axudas para PMEs e autónomos. Toda a oposición criticou unha vez máis o retraso nestas axudas. Chegou o pleno e as bases non chegaron a pleno. Pensamos que é moi urxente, levamos un mes dende o pleno anterior onde aprobamos as partidas orzamentarias, levamos 3 meses dende o inicio desta paralización económica causada polo coronavirus e que, a ver, o inicio desta pandemia xa puña máis que en evidencia a chegada dunha crise económica. Eso sabíamoslo todos. Entonces, o Concello continúa sin efectivizar as medidas coas que, xa non digo paliar, porque a crise é grave, pero polo menos minimizar a situación a que nos enfrontamos. É dicir, que a xente está bramando, eu non sei se a vostedes lles preguntan, pero que logo a nós non pasa día e que os comerciantes e os hostaleiros nos pregunten que pasa cos axudas. É moito tempo para facelas. Ten vostede propostas encima da mesa, aquí teño unha, máis fago referencia sin ningún recato, de Podemos, de antes xa do pleno anterior. Non sei cal é o problema, pero é que a Deputación sacou unha liña de axudas que xa está cobrando a xente. Non sei cal é o problema para coller, onde pon Ourense, poñer Carballiño, darlle 2 matices e darlle para diante. Non sei, explíquenos vostede o problema e sabrémoslo, porque se foron válidas na Deputación, non sei por que non o poden ser no Concello do Carballiño. Propuñamos que ao mesmo tempo que se sacaba adiante a modificación presupostaria se sacaran as bases, o cual, sigo insistindo, era perfectamente posible facelo, non? Ao mesmo tempo que se estaba traballando na modificación presupostaria, facer unhas bases que foran axeitadas a esa modificación presupostaria. Que pasa a día de hoxe? A día de hoxe, os meus compañeros da oposición constalle que se contratou unha empresa. A mí non me consta, non o vin por ningún lado, non vin nos decretos, non o vin en ningún sitio. Supoño que vos o sabedes por certa información externa, non interna do Concello. Non está aclarado ese tema. Se va a facer así, podemos facer, mentre estábamos traballando na modificación presupostaria, é facer as dúas cousas conxuntamente, non? Francisco Fumega indicou que unha empresa vaise a encargar de xestionar a tramitación destas axudas para que sea máis áxil e que se publicarán no mes de xullo e que o bono de compra no comercio local sairá no mes de setembro. O compromiso é en xullo, onde estuvemos traballando para darlle un impulso, pois en xullo telas quitadas e despois o de cobralas, precisamente o trámite sí que é moi simplificado. Cobras e despois justifícanse basicamente, de acordo, un pouco para agilizar o tema. En setembro, facía referencia en setembro a que entrase en vigor o bono ao comercio, porque entendemos que vai ser cando máis se necesite, setembro, outubro, e por eso estamos xa, contactamos con 2 entidades bancarias, estamos mirando cal é o modelo máis beneficioso para o Concello, e aí, bueno, pois seguramente vayamos é moito máis operativo facer un convenio a 3 bandas, comerciantes, Concello, Asociación Bancaria. O Bloque Nacionalista Galego exixe unha alternativa á non apertura da piscina de Ribadavia. Os nacionalistas de Ribadavia piden unha alternativa para o baño e o lecer dos veciños. Pedirán datos concretos do custe de implementar os protocolos requeridos na piscina para valorar se paga ou non a pena abrila. Exixen no Concello que prepare zonas de baño e lecer á beira dos ríos con servizos de limpeza e salvamento que se prestarían nas piscinas. Por exemplo, na zona recreativa da Veronza, beiras do río Avia no casco urbano de Ribadavia, o Pociño de Francelos, o río Outeiro, beiras do Miño en Ventosela e San Paño, beiras do Avia e zonas recreativas de San Cristobo e a Quinza, e así deste feito din que se ofrecerían amplos e diversos espazos evitando as aglomeracións e permitindo manter as distancias de seguridade. Os socialistas de Ribadavia fan balance do primeiro ano de mandato popular destacando a falta de investimentos.
Celebrase o primeiro ano de mandato do Goberno Popular de Ribadavia e din os socialistas que, a pesar de que non todo foi negativo, o Goberno non fixo ese cambio que anunciaba. O traballo de xestión para o benestar dos veciños, a posta en marcha dos servizos públicos e a xestión de coordinación do equipo de persoal nas distintas áreas din que non foi suficiente, que se deterioraron os servizos públicos nos barrios e parroquias e tamén o servizo de limpeza que empeorou. Din que o abandono continuou dende a Diputación coa desaparición do plan de obras nas estradas do rural e que o Partido Popular gardou silencio ante as políticas da Xunta de desmantelamento en sanidade e educación, que faltou potenciación do turismo e do patrimonio e a cultura e que non houbo investimento empresarial para crear postos de traballo nin obradoiros de emprego, tampouco nas instalacións deportivas do pabillón. E para os socialistas, algo moito peor, non houbo investimentos do Goberno Popular, no que fai un ano o alcalde era membro no Parlamento da Xunta de Galicia. Medio Ambiente prevé que as obras de humanización da Rúa Cristóbal Colón do Concello de Boborás estean rematadas este verán. A conselleira Ángeles Vázquez visitou o Boborás acompañada da alcaldesa Patricia Torres para coñecer o estado dos traballos que actualmente están executados a nun 60% e que servirán para condicionar o principal viario municipal no que se localizan a Casa do Concello e o Centro de Saúde, entre outros servizos. A intervención enmárcase dentro do Plan Urbe. Os traballos en execución están cofinanciados por Xunta e Concello nun 70% e un 30% respectivamente e foron adxudicados por case 240.000 euros. As obras inclúen o levantamento do firme de rego asfáltico, sumidoiros e arquetas do tramo, a apertura de gabias para a canalización de redes de alumeado público, electricidade, telecomunicacións e rede de pluviais, tamén a renovación da canalización de recollida de aguas pluviais, así como o soterramento das liñas de electricidade e de telefonía e finalmente a instalación dun novo pavimento. O Partido Socialista de Leiro reclama a limpeza urxente da Ponte da Esperela e da Ponte de San Clodio porque din que presentan un estado lamentable e de abandono. Os socialistas de Leiro veñen de rexistrar unha petición formal no Concello para que se proceda con carácter de urxencia a limpeza integral da Ponte da Esperela e da Ponte de San Clodio, xa que tal e como denuncian presentan unha imaxe deplorable e de abandono e están totalmente cubertas por maleza. Dende os socialistas de Leiro critican tamén a desidia din do alcalde do Partido Popular, que parece que a imaxe deste municipio non lle importa. Piden ao Concello que solicite a Xunta de Galicia e as administracións competentes a limpeza inmediata de ambas as pontes ou que sexa o propio consistorio o que asuma esta tarefa. Os socialistas registraron tamén outro escrito no que instan ao Concello a elaboración dun bando para recordarlle a vecinanza a obriga de manter as fincas limpas e que no caso de non proceder a limpalas sexa o propio Concello o que adopte as medidas para proceder á limpeza e evitar riscos á veciñanza. E agora un apuntamento de cara aos vindeiros comicios do 12 de xullo. Como poden facer os galegos que residen no exterior, pero que agora por diversas circunstancias están aquí en Galicia ou en calquera outra parte de España? Nos últimos días houve un importante número de solicitudes de información de galegos que, residindo no estranxeiro, encóntranse temporalmente en Galicia e desexan participar nas eleccións autonómicas do próximo 12 de xullo. Unha persoa que reside habitualmente no exterior é un elector residente ausente, que está incluído, polo tanto, no CERA, no Censo de Españoles Residentes Ausentes. Pois ben, se unha destas persoas encóntrase temporalmente en España, para poder votar non poderán facelo presencialmente o propio día dos comicios, senón que terán que solicitar o voto por correo en calqueira das oficinas de correos ata o 2 de xullo, igual que o tería que solicitar un residente habitual en Galicia. É moi importante, na solicitude hai que marcar que reside no exterior, pero hai que indicar o domicilio actual en España, para que lle remitan a documentación coas papeletas que deberá votar por correo antes das 2 da tarde do 10 de xullo. O Centro Comercial Aberto do Carballiño ven de anunciar que este venres teremos Shopping Day. Participarán 36 establecementos e 7 locais de hostalería con importantes descontos e sorteos.
Por terceiro ano consecutivo e ante o éxito das edicións anteriores, o Centro Comercial Aberto promove para este venres 19 de xuño un Shopping Day no que participarán 36 establecementos comerciais e 7 locais de hostalería. Os comercios permanecerán abertos hasta as 9 da noite, ofrecendo descontos e participacións para entrar no sorteo de 300 euros en vales de compra de 50 euros cada un para gastar nos establecementos asociados. Como novidade, este ano tamén se sortearán coas compras 2 tratamentos de estética. Os locais de hostalería participantes ofrecerán tapas de balde aos clientes que aproveiten os importantes descontos que ofrecerá este venres o comercio local. A situación de emerxencia sanitaria que vivimos fixo que este ano se tomase a decisión de non desenvolver as actividades de animación de rúa, atraccións infantiles e desfiles de moda que tiveron lugar nas anteriores edicións. Nesta iniciativa participan establecementos de todos os sectores do comercio, como a moda infantil, juvenil, de home e de muller, zapaterías, complementos, librerías, xollerías, centros de estética e máis. Este sábado, día 20, remata o prazo para participar na 15ª edición do Premio Abrente de Ribadavia. A resolución será o día 27 de xullo no marco da Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia. Xa hai xurado para esta edición Fina Calleja, actriz e membro de Sarabela Teatro, Rosa Puga, actriz e profesora da Escola Municipal de Teatro de Ribadavia, e Fernando González, actor. Lembramos que este premio nace coa intención de incentivar a creación dramática en lingua galega e por ser o teatro a actividade que maior incidencia e proxección histórica lle otorgou a ribadaviense Agrupación Cultural Abrente. Por iso, o Concello de Ribadavia, a través da Mostra Internacional de Teatro, convoca dende o 2006, en lembranza daqueles concursos de textos teatrais, o Premio Abrente para textos teatrais dotado cunha cantidade de 3.500 euros, máis a publicación da obra na colección Abrente de textos teatrais da editorial Difusora de Letras, Artes e Ideas. Expourense celebra mañá xoves o 14º simposio sobre enerxías renovables. Esta xornada dirixida a profesionais do sector da edificación é de carácter gratuito, previa inscripción, e pode seguirse tamén online ou de forma presencial. O obxectivo é poñer en valor o papel que xoga a arquitectura na construción de edificios sostenibles, eficientes e coa tendencia ao consumo case cero, presentando para elo casos de éxito e as tendencias en solucións arquitectónicas e instalacións de climatización con enerxías renovables que marcan as principais liñas de traballo no sector. Este será o eixe sobre o que xirará esta edición do Simposio sobre enerxías renovables e arquitectura sostible, que se celebra, como decimos, mañá en Ourense en horario de 9 da mañá a 2:30 da tarde. Hoxe 17 de xuño é o Día Mundial na loita contra a desertificación e a seca. O decreto deste Día Mundial foi establecido pola ONU co obxectivo de crear conciencia da importancia que ten para todos os seres humanos e o planeta atacar e dar solucións aos problemas de desertificación e seca que representan graves problemas presentes e futuros para toda a humanidade. Mañá o Club Deportivo Arenteiro do Carballiño celebrará a asamblea na que vai a dimitir o completo toda a directiva deste club. O club informa que a asamblea ordinaria na que se presentará a memoria económica da tempada e o balance deportivo dará comezo ás 7:30 da tarde e de seguido, sobre as 8:30, iniciará a asamblea extraordinaria na que se dará conta da dimisión o completo da directiva do club e se nomeará. Se contan cos candidatos aceitados á nova directiva. Mañá cambia bastante o tempo para o Carballiño. Subirán as temperaturas máximas ata os 22 graus e os ceos estarán moito máis despejados, sobre todo pola tarde. Porén, as mínimas baixarán ata os 6 graus de temperatura. Tarde solleira e despexada a de mañá no concello de Ribadavia, a pesar de que aínda haberá intervalos nubosos pola mañá. As temperaturas máximas suben ata os 24 graus e as mínimas baixan ata os 8 graus de temperatura. Isto foi todo por hoxe. Agora, ao remate deste informativo, lles ofrecemos unha entrevista con Ana Pontón, a portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego e candidata á Xunta de Galicia. Se queren ter máis información,
Poden achegarse ata a nosa página web www.badalnovas.com ou tamén facelo na nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite.